O Concello fomenta a igualdade de oportunidades da xuventude no eido das novas tecnoloxías a través do programa Conecta Ferrol, que forma parte do plan de oportunidades posto en marcha polo Goberno Municipal. 50 mozos e mozas da cidade veñen de recibir unha axuda de 200 euros para mercar un ordenador nun establecemento da cidade. O alcalde José Manuel Rei Varela e a concelleira de Igualdade de Xuventude Verónica Casal Míguez fixeron entrega dos vales de compra nun acto que se desenvolveu no centro Torrente Ballester. O rexedor valorou a importancia destas axudas para a mellora da formación dos estudantes. Este programa creado por la Concejalía de Juventud el año pasado, como todos sabéis, se trata de colaborar. De colaborar para conseguir que los jóvenes de nuestra ciudad tengan una ayuda para estar conectado a las nuevas tecnologías, un objetivo, creemos, fundamental. Os estudantes deben facer a compra do ordenador nun establecemento da cidade, unha maneira máis de apostar polo comercio local.